En 2021 xa anunciaron un plan de choque para acabar coas listas de espera en dependencia. Repíteno en 2024. En 2021 anuncian unha estrategia para loitar contra a soidade non desexada. Repíteno hai uns días. En 2017, o Goberno do Partido Popular anunciara 7 residencias nas grandes cidades. Sabe cantas desas residencias construiu o Goberno do Partido Popular? 0, señorías do Partido Popular. 0. Poden prometer 24, 40, 50, que máis dá, señorías? Si é que o papel aguanta de todo. Mire, señor Rueda, as persoas maiores deste país respétaselles cando se lle respetan os seus dereitos. E cando hai miles de persoas que morren agardando por un dereito que teñen recoñecido e vostede non ten nin o máis mínimo comentario, o que está demostrando é que, efectivamente, lle importa moi pouco o que lle pasa á xente deste país.